subir a mirar, a ver qué tienes dentro que no quieres contar. Si no quieres contar, yo no te arrancaré, que mi voz se ha resentido y mis pasos se han cansado de tanto que pensé. Gran placer. ¡Viva Lugo! ¡Viva el Día de las Mozas! Y en una noche vino el calor y entre palmas y zapateras la fuerza me trastornó el corazón. Esos ojos cerrados. Bueno, pois día grande das festas de San Froilán, Domingo das Mozas, como non podía ser de outra maneira, un dos concertos máis esperados do San Froilán, Baiuca. Que tal? Disfrutache desta noite grande? Sí, disfrutei moito, tiña moitísimas ganas de estar aquí, estivera no 2021, pero bueno, pola pandemia, inda que xa se podía bailar, estábamos con sillas e tal, Sí. e tiña moitas ganas de resarcirme dese día e poder facer unha boa festa hoxe aquí como foi. Creo que o conseguiches totalmente porque o público estaba entregadísimo, cousa que nos gustou moitísimo, e además que había unha mezcla moi bonita de público de todas as edades, ¿no? Xente joven, xente un poquinho máis maior. Sí, eu intento que os meus concertos sexan un pouco entrar nesa idea de baile, de clube, de disfrutar da noite, pero tamén creo que ao final todos os elementos orgánicos axudan a que xente de todas as idades poda disfrutar tamén do que eu fago. Un dos últimos concertos da xira, non? Contábanme por aí. Sí, exacto. O que queda xa non é tan grande como isto, entonces hoxe era un día moi especial por ese motivo, non? De pechar tamén estes anos. En Bruxo saliu no 2021, despois foi sacando sinxelos, pero ao final a xira vai alongándose e acabas, pois eso, pasando o tempo, pero xa estou traballando e xa teño cancións do novo disco preparadas e con moitísimas ganas de para o ano Podenos retomar. contar algo dese novo disco? Algo de adianto aquí en Lugo. Bueno, algo toquei hoxe xa, entón creo que sí, algo hoxe. algo experimentei aí, a verdad que a reacción do público foi moi positiva e eso alégrame moito, non? Andaba moitísimas ganas xa de empezar a sacar música nova e poder volver a xirar tamén con outra idea dentro do que facemos, pero con unha volta, exacto, sí. Esa mezcla de música folk e electrónica que evidentemente aquí está funcionando moi ben. Hola, hola.
Para el artista que está subido en el escenario es un subidón enorme, enorme eso de ver la plaza que no cabe ni una sola. De Córdoba ou de Madrid, pois podese facer en Claro. castelá como se pode facer en outro idioma, non? Sí. Gústame moito o portugués. Configurado, está entrando. Sí, sí, sí. Vale. Sí.